amigos, sabedes que? Visitei a profesora Minia Manteiga, que é a miña amiga. Ela é astrónoma e traballa na Axencia Espacial Europea. ¡Wow! ¡Qué pasada! Hola, Minia, e como estás? Hola, Toupiña, pois estou moi ben. Aquí, rodeada de estrelas. Ala, espertoume a curiosidade por descubrir máis cousas sobre o universo. Hola, Toupiña. Hola. Que faz? Mirar a estrela Rosalía de Castro. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos. Esa mesma. Mira, mira. Está na constelación de Ofiuco. Eu non vexo nada, Xa, a que está moi lonxe. Para vela mellor, a ela e a outras como a ela, temos os telescopios que están a facer o mapa da Vía Láctea dentro do espazo. A ti como sabes iso? Pois porque mo contou Minia cando fun visitar. Os dous telescopios que leva Gaia van a permitirnos facer un mapa moi preciso da nosa galaxia e coñecer como son as estrelas que a forman, como van evolucionando a medida que unhas morren e nacen outras, e, definitivamente, saber como se formou e como está cambiando a galaxia no tempo. Hola, Toupiña. Hola, Celtia. Hola, cabra. Hola, cabra. Menos mal que vos atopo. É que resulta que vou facer o camiño de Santiago e non sei como orientarme. Pois seguindo o GPS ou os sinais do camiño. O GPS que funciona grazas ao satélite. Diso estábamos falando Celtia máis eu. Sí. Xa, e antes como facían? Antes digo de que houvese GPS ou sinais. Supoño que seguir as estrelas, non? A Vía Láctea. E sabedes tamén o que me contou Minia? Que? Que resulta que hai máis planetas no universo que os que se pensaba. Ai, eu coñezo os do noso sistema solar, que son Mercurio, Venus, a Terra, Marte, Xúpiter, Saturno, Urano, Neptuno e o planeta nano, Plutón. Somos que hai? Que non, que hai máis. E que hai realmente outros planetas e outros sistemas solares dando voltas en torno á maioría das estrelas que vemos na noite estrelada. Entón, haberá moitísimos planetas máis. Haberá. E se en algún deles hai vida extraterrestre? Ai, que medo! Pois iso están tratando de descubrir as científicas e científicos que estudan o universo.